conquistador! Aquí parece que podemos ir a ver a Deus con esta merda, con esta mamarrachada. Prepárame algo mellor, ou así non vou. Oh, non te gustou, pero non me montes este número diante de toda esta xente. Xa falaremos despois en privado. Mira unha cousiña, que como se portaron tan ben e nos axudaron tanto,